Ola, como estades? O meu nome é Verónica Sánchez e fixen a tese de doutoramento no campus de Pontevedra, aquí na Universidade de Vigo. O traballo consistiu na elaboración dun programa de formación a familias que a idea de ser aplicado nos centros educativos de Galicia. E a través dunha metodoloxía experiencial que se emprega normalmente nos programas de parentalidade positiva e a través de 12 sesións, traballamos coas familias que participaron no proxecto aspectos moi importantes para elas, como pode ser o uso moi temperada da pornografía por parte dos adolescentes, as normas, a xestión de conflictos, as rutinas e outros temas. Previo á elaboración deste programa, fixemos varios estudios de investigación para coñecer cal era a situación de partida que había en Galicia. Entón, entre outros, puxémonos en contacto con máis de 1.500 centros de Galicia para coñecer como era a formación que xa se impartía nos centros previamente. Tamén fixemos un estudo cas familias para saber se coñecían estes programas e tamén para saber cales eran os seus gustos, os seus intereses e, sobre todo, cales eran as súas necesidades reais. Unha vez elaborado o programa, aplicámolo en varios centros e os resultados foron fantásticos. As familias manifestáronnos que realmente lles foi moi útil, ademais tamén nos dixeron que consideraban que todas as familias deberían de ter acceso a un programa similar e que lles gustaría invitar a outros pais e nais a que participasen no noso programa.